Alexandro Magno, rei de Macedonia, unha colonia grega, conquistou Exipto no 332 a.C. Un ano máis tarde fundou unha cidade ao oeste do delta do Nilo. Esa cidade chamouse Alexandría. En poucos anos, Alexandría converteuse no centro cultural do mundo antigo. Foi unha cidade moi próspera, con portos, xardíns, palacios e un faro e unha biblioteca tan importantes que seguen a lembrar a pesar de levaren séculos destruídos. María Xudía foi a primeira química que viviu e traballou en Alexandría. Escribiu moitos libros, pero por desgracia todos perdéronse no segundo incendio da biblioteca. Vaya, que pena. A pesar diso, algúns enciclopedistas posteriores recolleron a súa obra. Gracias a iso sabemos, por exemplo, que escribiu un manual cunha detallada descripción de todo o instrumental utilizado nos antigos laboratorios. No se ve nada. Señor, está ben? Non, pequeno, non estou ben. É polo incendio, non si? Si. Pero Alexandría salvouse. Alexandría só é unha cidade, pero a biblioteca, a maior biblioteca do mundo ardeu. Milleiros e milleiros de libros son agora cinza. Señora, couve, só eran libros. Só libros? Só libros? É que non te decatas de que neses libros podías atopar os maiores coñecementos os que chegou o ser humano? Fala de literatura, señor. Falo de todo. Literatura, bioloxía, matemáticas, astronomía, alquimia. Que é alquimia? Alquimia, meu neno, é a base da ciencia. As súas sustancias, ferramentas e procesos serán os piares da ciencia do futuro. Estou convencido. Que mágoa entón que se perda o traballo deses homes. Homes e mulleres. Mulleres tamén? Si, mulleres. Daquela non coñecedes a María. María é xudía. Esa mesma. Todo o mundo a coñece. E coñecedes a súa obra? Iso non, señor. Pois imos coñecela. As teorías alquimistas de María tiveron grande sona, pero o que resultou de máis importancia foron os aparatos de laboratorio que inventou, algúns mesmos en hoxe en día. Tamén argallou moitos outros procedementos alquimistas, empregados para obter distintos produtos, e é por iso que é considerada unha das precursoras da química moderna, moitos séculos antes de Isaac Newton. E por que queres visitar? Sinto curiosidade por saber se ten inventado algo novo. Podes contigo? Podes. Hola, María, que fas? Hola, intento quentar isto. E como non o pon no lume directamente? Non, quero que quente pouquiño a pouco para que non se queime e queza de xeito uniforme. E como vas conseguir? Pois estiven a pensar e a facer probas e coido que din cunha solución. Ensínovola. Sí, por favor. Vela aí, metemos un líquido nun recipiente grande e o que queremos quentar nun recipiente pequeno. Collemos o recipiente pequeno e o introducimos dentro do recipiente grande. Desta forma, só está en contacto co lume o recipiente grande. Así quece de xeito uniforme, suave e constante. Genial. E que líquido ves empregado? Auga? Boa pregunta. Comecei con auga, pero logo tenteino con varios aceites e, sabedes que? Que dependendo do líquido que use, pode obter diferentes temperaturas de traballo. Interesante, sen dúbida ninguna. Crees que será útil? Penso que sí.
Nowadays, the bain-marie technique is used in the kitchen all around the world. Na actualidade, a técnica do baño María empregase en todas as cociñas do mundo. We use it to prepare desserts like custard or pudding, to melt chocolate or to cook preserved food. Empregámolo para facer postres como flan ou pudín, derreter chocolate ou preparar conservas. It can also be used to warm food. Tamén se pode empregar para manter quente a comida. However, there's a much more important use of the bain-marie that it used in the kitchen. Sen embargo, hai un uso moito máis importante do baño María que o da cociña. The bain-marie is employed in many clinic and chemical labs. O baño María emprégase en moitos laboratorios clínicos e químicos. For example, the bain-marie is necessary to make certain blood tests. Por exemplo, o baño María é preciso para realizar certos tipos de análise de sangue. María, que é iso? Chámolle tribicos, porque ten 3 brazos. E para que o empregas? Para destilar. Destilar? Sí, xa sabedes, para separar líquidos que teñen distintos puntos de ebullición. E como funciona? Moi fácil. Meto a mestura aquí, neste recipiente de barro e quento. Cando os líquidos rompen a ferver, convértense en vapor, que sube, arrefría e condensa nesta parte. Volves a converter en líquido que queda resguardado nestes vasiños de vidro, logo de pasar por unhas espitas de cobre. E claro, como cada un faino en distintos momentos, agora teñolos separados. Que enxeñoso! Nowadays, the distillation process is still widely employed in many industries in order to Na actualidade, o proceso de destilación aínda se emprega en moitas industrias para refine petroleum to get gasoline, refinar petróleo, teras e gasolina, desalinate water, desalinizar a auga, make liquor, beer and wine, facer licor, cerveza e viño, produce perfumes, fabricar perfumes, produce a wide range of chemical products for factories and for our home. producir unha grande variedade de produtos químicos para fábricas e E ese forno? Gustache cociñar, non si? Non, isto é un kerotakis. Un quero que? Un kerotakis, unha estufa que serve para calentar sustancias e recoller os seus vapores. Para que o empregas? Quento, mercurio ou xofre e obteño unha sustancia negra. Baites, pois soa perigoso, Non te preocupes, todas as partes están ben axustadas. Que ven sendo a sustancia negra? A ver, é como unha reconstitución do proceso de formación do ouro. Ah, pero podes crear ouro. Estou niso. Nowadays, Na actualidade, the black substance that Maria obtained was called is not used anymore. However, painters use it for many years. a substancia negra que obtivo María xa non se emprega hoxe en día. Sen embargo, empregouse en pintura moitos anos. As for the kerotakis, it is not used, but thanks to it, other tools have been created. O kerotakis xa non se usa hoxe en día, pero grazas a él creáronse moitos outros instrumentos. These tools are employed to extract essential oils from plants and obtain perfumes. Estes instrumentos son empregados para extraer aceites esenciais de plantas e obter así perfumes. Claro.